papadeándose máis con as súas amigas as outras estrelas. Senón que lle gustaba ir de aquí para alá, descubrindo novas cousas, novos mundos. Mamá, que foi iso que acaba de pasar? É o noso atleta cometa sempre correndo todos os días nun sitio a outro, a toda velocidade. Que preso! Ese que vai por ali? Así, ese Saturnino meciño. Ao seu redor ten un lugar formado por miles de borboletas de todas as cores do arco da vella. Ali abaixo, que hai? Non entendemos. Díxenche mil veces que do planeta Terra non me falar. Ali abaixo reunirse todos, todo o día mercando, en vez de cuidar do seu planeta. Remataron as prometidas xa. Oíches? Sí, vera escoitara, pero tiña tantas ganas de coñecer a Terra, pasaba o tempo, pero nada me daba na idea de ver que coñecer aquel planeta tan misterioso. Un bo día, a curiosidade puido con ela e decidiu baixar a Terra. Cando chegou ali, o único que escoitou foi multitude de ruidos e xente furruñada. Non era iso que dicía no ceo que era un Nadal. De súpeto apareceu Lola a bola. Hola, son Lola a bola. Son unha preciosa bola de árbore Nadal. Son fundamental na árbore, non podo faltar. Sen min, nada disto tería sentido. Son fundamental na árbore Nadal. E ti quen és? Eu son Bela Estrela. Veño do ceo porque quero saber que o Nadal. O Nadal cambiou moito. Xa non é o que era. De súpeto apareceu Antón o Espumillón. Hola, son don Antón Espumillón. Como poderades observar, sen mí non habería Nadal. Que colocarían nas paredes? Que colocarían alrededor desas árboles os humanos? Bolas preciosas como a min. Ai, bolas. As bolas non serían ninguén sen min, sen Antón o Espumillón. Bela estaba confusa, pero que eles non sabían era que estaba a piques de aparecer o terror. Era él, sí, o temido Pablo, era Pablo Agasallo. Boas. E ti quen és? Eu son Bela Estrela. Veño para saber que o Nadal aquí na Terra. O Nadal non é nada sen min, o agasallo. Conseguín que estes humanos crean que son o máis importante de Nadal. Volvense todos por min e polos meus irmáns. O Nadal é iso, Bela. Agasallar, gastar e mercar sen parar. Mentres falaban, non se decataron de que un doce vento os arrastrara ata unha bela casiña de campo onde xogaban dous nenos.
Era a máis curiosa de todos, non pude evitar preguntar. Que sodes? Somos Daniel e Bruno. E vos? Eu son Bela Estrela. Eu son Lola Abona. Son importantísima nesta época do ano. Cóngome de todas as árbores de Nadal. Onde está a vosa? Está fora no xardín, pero non colgamos bolas, colgamos os nosos adornos de papel reciclado. Normal, normal, pero imagino que colgaredes espumillón. Espumillón precioso como a mí. Non, o que si colgamos son casiñas para que os paxaros estén quentiños en Nadal. Como? Bueno, o que seguro que tedes é agasallos. Ja, ja, ja. Agasallos como a mí. Non nos en Nadal o que facemos é xogar a millóns de xogos, facer casas para os paxaros, correr polo campo e xogar ca neve. Tamén facemos galletas, contamos historias, invitamos a veciños e amigos a casa, cantamos pausoliñas, pasámoslo genial. Se queredes podemos aprender unha pausoliña e pasarémoslo aínda mellor. A Bela Estrela, a Lola a Bola, Tomos Fullón e incluso a Pablo Agasallo non lles pareceu mala idea. O Nadal na casa de Daniel e Bruno era realmente divertido. Así foi como se decataran de que eles non eran tan importantes como creían e que a idea de estar xuntos, compartir e gozar era que realmente pagaba a pena. E non só en Nadal, tamén todo o